Cada festa ten as súas lambonadas. En estes días previos á celebración de Todos os Santos e de defuntos, as chulas e os osos de santos non poden faltar nas pastelarías. Días antes de Todos os Santos e de defuntos, toca levar a tradición á mesa cos doces típicos destas datas. Porque é un produto típico que a todos nos gusta, vamos, que sempre picamos. Vimos por pouco un pouco de pastel de santos e tal, porque temos unha amiga aquí en Santiago e vamos tomar un cafeliño con ela. Son receitas antigas que xorden do aproveitamento de produtos de temporada como as amendoas ou a cabaza, elaboracións sinxelas que aínda funcionan como as chulas ou os osos de santo. Temos os buñuelos de nata, de crema e de chocolate, temos os huesos de bastantes variedades, Os buñuelos de toda a vida. Nos chamou a atención, o primeiro que nos chamou, a min polo menos, o primeiro que me chamou a atención foron os buñuelos, que me gustan, me encantan. Co tempo incorporáronse sobremesas doutros lugares da península como os pestiños ou os panellets e tamén outros doces con decoracións relacionadas coa temática do Samaín. de chocolate con calaveras e... Moreas de propostas para todos os gustos que xa están dispoñibles, ás que tamén podemos sumar outros doces do outono como castañas, chulas de calacú ou doce de marmelo.